Hola, estamos aquí para facer o especial 100 suscriptores. Vamos a responder as preguntas que nos fixastedes por Twitter. Vou ir lendo as preguntas aquí que deixastedes. Iso, para adiantar ou avisando que eu xa Slim, porque obviamente eu son quen está aí de community manager e enterome das notificacións e tal, pois Pablo vai un pouco de sorpresa, vai sen saber nenhuma. Así que vou ir lendo e imos respondendo aquí os dous. Primeira pregunta que nos deixa Xia. Tedes pensado colaborar con alguén de YouTube en galego? A ver, esta podemos responder un pouco os dous. Non temos nada de momento así pactado 100%, pero sí que hai algunha xente que falamos e tal, Sí. Cando, Como relacións de fondo, que ti podría dicir aí? xurto, cando saia algo, sairá, hai que estexamos solucionados de non hai que facelo. Cando saia, quen queira, pois estamos abertos a colaborar con calquera, sempre cando consideremos que poda sair un vídeo interesante. Pregunta agora do Son das Ideas referentes á hora de crear vídeos. Por culpa da Pargonia quedei coa gana de saber a resposta do outro día. Pola do outro día do evento de Twitch en galego. Bueno, eu principalmente teño de inspiración do formato aquest. Agora mesmo non me sona ningún outro. Sí que os hai, porque me acordo eu. Pero así como principal é que máis vin, Quetzal. Eu, pola miña parte, que leve consumindo anos e que podo dicir que prácticamente o meu estilo de narrativa e tal se inspire totalmente nel, non sei se alguén o coñece, é Carimero ou Carimero Power, que sobre vídeos de Pokémon, persoa que me considero totalmente referente a nivel de onde se hai moitísima inspiración artística, porque aparte de subir vídeos, que xa é arte en sí, un artista polifacético e tal, que me gusta moito como analiza as súas obras, e que o levo vendo prácticamente desde que iniciou no YouTube. Outros referentes que teño visto máis temporalmente pode ser, por exemplo, tamén con referente a Manha, non só videoxogos de Pokémon, María Golondrina. Sí, tamén. Pero esa é unha recomendación máis tardía. Sí. Creo que son tres preguntas de Chispiña. Cais serían os tres videoxogos que vos definen? Hostia, complicado. Sí. Eu, vou comenzar eu. Diría, xa que temos o vídeo fresco, primeiro Undertale, como referente en xénero RPG, un xogo que che devolve prácticamente a tua infancia, cando crees que o mundo dos videoxogos está un pouco perdido e tal, chega un xogo indie dun señor que non coñece ninguén, dache un golpe de realidade de, mira, podes dar 3000 voltas aos xogos con cousas máis simples, como un RPG simple indie. Outro xogo que diría eu, porque me acompañou literalmente toda a miña vida, Pokémon, dicir eu prácticamente a miña experiencia en videoxogabilística está definida por Pokémon, porque todos os xogos da liña principal, non sei cantas horas lle deixaría cada xogo, pero moitísimas, mínimo 200 horas en cada xeración teñoas, non sei, xa unha burrada. Outro xogo se teño que dicir The War Ends With You, porque iso é un xogo tamén que me pasou un pouco como Undertale, e ademais considero un xogo moi especial para min, e por certo, que temos os avatares no YouTube. É un xogo que considero un pouco así máis parecido a Undertale no sentido da miña vida, de que tamén estaba un pouco de lado co mundo dos videoxogos, case non xogaba, chega un xogo que vexo en un trailer do Nintendo Direct que me soaba de hai anos, porque era un remake que saiu para Switch, collo, compro completamente as cejas sen saber de que vai, sorpresivo totalmente, xogo que ya recomendaría a todo o mundo. Temos que facer tamén un vídeo próximamente, Sí. analizando. Deberíamos. Eu teño a ver, así como tres xogos principales que pensei rápido porque senón nada. Tería un posto no que estou dudando un pouco entre Uncharted ou The Last of Us, aí ten que ir Naughty Dog. Voume decantar por The Last of Us por este tono así moi realista que a mí me gusta moito, tanto en obras, en videoxogos como en libros, o toque así realista, crudo, gustame moito. Despois temos Little Big Planet, que é un xogo que che dá moitísimo poder, moitísima creatividade, porque tiñas como unha campaña principal
na que ti vas xogando tal, con respecto a eso, un plataforma de aventuras moi divertido tamén. Pero despois tiña un modo creación e vías o que facía a peña brutal. É brutal, e deixache crear de todo, eu acordome de estar horas e horas con amigos creando niveles propios, algúns que diste, isto non o pasas nin pa Dios, pero xa chupado pa isto, desgraciado, aí a facer daño, e o outro que me define moito, máis por cando xoguei que por o xogo en sí, que o xogo en sí tamén é unha maravilla, pero é o Ocarina of Time, porque eu heredei de moi pequeno a 64, entón os primeiros xogos que xoguei eu nunca foron o Mario 64 e o Ocarina of Time. O Ocarina of Time botei moitísimo, ainda que non entendera papa porque estaba en inglés, pero botei moitísimo. Segunda parte da pregunta que nos deixou. Se respondedes a pregunta tamén sobre libros ou anime, eu encantada de saber todo. Vale, e aquí nos repartirá un pouco e tal, faz ti sobre libros e sobre anime, como ti? Vale, vantaxes de estar na casa, Na súa. na miña, claro. Vou enseñar os propios libros. O primeiro que vou enseñar é Inteligencia Matemática de Eduardo Sáenz de Cabezón, que non me acordaba do nome, fai moito que non leo ou escuito sobre el. É tamén divulgador de matemáticas en YouTube, polo canal Derivando, e a min marcoume completamente porque de feito tuve unha época na miña vida na que quixen estudiar matemáticas, síguenme encantando, fui en gran parte gracias a él, a este libro é brutal. Pos que lle molan e pos que non lle molan as matemáticas, é brutal. Ala, recomendacións aquí, pos Platón, porque agora o que quero estudiar é filosofía, que surde un pouco dali tamén, pero... Sabedes que dos libros para quedar pedante, cheles. Sí, o sea, necesito. Estilo barroco, chaval. Bueno, Platón é brutal. Leído porque o tipo, máis alá de filosofía, non sei que, non sei canto, escribe moi ben Platón. Faise moi agradable, para darlle un pouco tamén é útil. Por último, Longa noite de pedra e ceo sin brillo. Isto distíngueme porque eu sempre fun moito da crítica social, volvemos ao realismo crudo que falábamos antes, e Celso Emilio pareceme que ten bastante desto. Gusta moito Celso Emilio. Vale. O meu de animes, como anime que me defina un dos primeiros animes que vi, non o primeiro, porque o primeiro mítico Death Note que vi do mundo de primeiro anime por YouTube. Sí. KHR, Katekyo Hitman Reborn, diría eu, porque foi o primeiro anime así longo, obviamente quitando animes que vías por la TVG de un capítulo cada día de crianza, foi Katekyo Hitman Reborn, que de feito, sábese que estivo a nada a TVG de collero para dobralo, e ainda de feito este ano apareció a versión dobrado castellano que se tiña comprada por Luke, a que dobrou sin chan tamén o castellano, e ainda acaba de aparecer agora, que leva desde 2006 dobrado, así, acaba de aparecer este ano. Pois iso, que é un xoneo que terei que dedicar un vídeo e tal, pero iso, anime polo que empecé, que dá un aí. O outro anime que é o que teño lexendado na miña cando un pouco aí abandonada de subs, que hai algo pendente para sacar, que lle queda pouquiño, pero o filme máis ben, Kimi no Suiso Tabetai, Quero comer o teu páncreas, que é un filme que me define completamente. Ademais, os filmes de anime como que Ahas, Kimi no Nawa ou tal están moi esquecidos, a xente que non os ve. É un filme brutal que considero que as personaxes definenme moitísimo. É o outro, que é tamén prácticamente sobre todas as imaxes e gifs que uso na Zuma Eleven, miña personalidade é que son eu literal. Ou seja, personalidade completamente baseada en Zuma Eleven. Non o incluín no de xogos, ainda que xogase os xogos tamén como a Pokémon 200 horas a cada xogo prácticamente, porque ainda que lle dedicase moito máis tempo aos xogos, considero que o que me afectou máis foi anime, non sei se polos visuais máis mellor animados e tal, non sei, iso sí que me representa máis o anime.
Matís importante, eu creo que me acordo que empecé por Tokyo Ghoul. Que me tuveras dicindo tes que ver anime non sei canto tempo e non empecé por ti, sino porque me cruzei por aí e dixen imos ver esto. Empecé por Tokyo Ghoul. Que desgracia. Sí. Vale, outras preguntas que nos deixou que... tal. Cando comezades un videoxogo, anime, manga, cal é o vosso factor decisivo para facer desta cousa? Que ten máis importancia? A trama, o deseño, a música, porque é a tendencia do momento? A ver, eu, desde logo, o último non, porque a tendencia do momento ese pode ser un factor de polo que chegue a ti, pero nunca, creo que tampouco imos dicir, non, isto está de moda e imos verlo, sabe? No. Raro. Pois, se cabe si o deseño, porque é o que fai que máis che chame, que vexas algo cun deseño diferencial e tal. Aparte, con respecto da trama, é que a trama eu vou a ser, ou seja, eu non investigo nada sobre que van os animes pa velos, collo, comezo, cal non sei nada da trama. Podo escuitalo de refilón, pero eu non o vou buscar por conta propia, desde logo. Iso, sí que se acabe sí que sería o deseño e tal as estéticas que vexo. A partir de aí investigo un pouco, sabes? Métome nunha página, descargo e vexo, non sei. Sí, eu principalmente diría o mesmo moito por recomendacións de xente cercana e tal. Sí, por as primeiras, porque o mesmo que ti, desde fai daqui a un tempo, unha práctica de casi sin ni sinopsis leer nada, olvidar, claro, que che dixan vai desto ti, vale. É proba, xa está. É a última. Próximas cousiñas que queredes ver, ler ou xogar, ou seja, que hai na vosa lista de pendentes. Pues referentes ao canal Non creo que non se refere ao canal, o sea, que vayas consumir referentes a calquer cousa. Que vayas consumir tipo, vale. Sí. Pues agora mesmo principalmente estou-me dedicando á lectura casi 100% de anime. Por exemplo, podo citar que quero ver Ghost in the Shell, que levo con el descargado non sei canto tempo, que eu quero ver, pero non sei, nunca me acordo. Despois que quero ler, teño aí a Homero e hai ganas de entrar para seguir aí coa pedancia, non baixar nada. Non sexa reviravoltas que vedes que dá cando fala no canal tamén. Sí. É todo... Está todo pensado milímetro pa... Bueno, non sei se me ocurre algo máis comento, pero vai dicindo. Vale, eu iso con respecto ao meu xogar, pois teño pendente se hai un par de xogos que sí que teño comprados, sobre todo no catálogo de Switch, que ainda non puiden xogar a secuela do The Wilderness With You, que porque iso andaba un pouco aí falto de tempo. É un xogo que quero comprar e pasar do tirón, ou seja, literal, porque é secuela dun dos meus xogos favoritos, así que iso. O Deltarune, que saiu o capítulo 2, que é a segunda parte, non exactamente, digamos que é do creador de Undertale, aínda que non se sabe, creo, aínda a relación entre universos, sei que non estou aquí cajando, porque sí que se sabe neste capítulo 2, non sei. En canto a anime, pois estou vendo agora Mob Psycho, comeseino, estou xa acabando a primeira temporada, estáme a prestar bastante, así que supoño que me meterei ca segunda, nada máis acabe. Pregunta de Né: queres facer co diñeiro cando gañedes youtubeiras? A ver, principalmente vendo a cantidade de contido que hai este ano, todo a xente que está a seguir o de gañar, bueno, nada, pero iso, de gañarnos algo, ou seja, que temos que facer algo porque a acollida que tivo o canal, increíble, ou seja, non me esperaba tanto apoio. Sí, moitas gracias a todos. Nos vídeos, increíble, vexo as visitas que teñen algúns vídeos e digo, wow, xa o primeiro xa diste iso que superou fácil a sen o primeiro vídeo, a mí pareceme bastante. Iso, así que imos agora acá as preguntas do Curious Cat.
Imos aquí cas preguntas do Curioscat, preguntas anónimas ou non tan anónimas, porque a primeira é: cal é a vosa personaxe menos favorita de Shingeki e por que Gabi? Os Gabis non teme moito. Xa. Por iso. Non suspeitamos por nada que non fixo. Anonimato. Personaxe favorito. Menos favorita. Menos favorita, claro. Diría que Bertolt. Mal aí, porque a mí Bert sí que me encanta. É un trasfondo que, ollo, que sí que podrías, se o analizas, está bastante interesante. Sí, eu considero que ten moito trasfondo tal, pero é eso. No, pues spoiler. Sí, no, obviamente non vou dicir nada, pero en comparación, as comparacións sempre son malas, pero en comparación a outros personaxes, considero que non expresa tanto, que non é tan bo personaxe, simplemente non ten tanta narrativa ao meu ver. Eu, como personaxe menos favorito, a verdade é que non sabería... Ou seja, non sei se é moi mainstream, pero eu pensaba que era super mainstream o Diablo, e de repente estou pensando que ten fans, ou seja, como hai xente a que lle gusta Floch? Ou seja, pregunta seria, porque eu pensaba que era unha personaxe totalmente deseñada para que odies todo, non sei que, non sei canto. Despois ves por Twitter aí memes en plan de... Bueno, memes non, perdón. Posts de, no, que me gusta Floch, non sei que, non sei canto. Non sei, pregunto, que vos pasa? A xente que lle gusta Floch ten algún problema? Bueno, Floch, sí, désemelo aí. Iso. Máis preguntas de xente anónima. Se tivesen que desaparecer todos os canais do YouTube en galego e só puidesen salvar 3, cais serían? Tendo en cuenta o pouco que uso de YouTube, partamos, eu considero que salvaría o Son das Ideas, a Cousas e penso que Hola Xon Mario. Eu, pola miña parte, non vou repetir nada con Pablo, si dicimos 6 canais, sería Ne, ou sexa, completamente, na Utopía non existe a Vertixe, tamén, despois, de terceiro sí que estaría tamén difícil porque que deixar xente fora, pero diría Toshiro tamén, sí, porque interesame moitísimo as 3 temáticas, de feito, literatura sí, porque iso estuvo filoloxía, interésame, máis lingua que literatura, pero sí. Na Utopía non existe a Vertixe, fixo que non que o ASMR fose como de bueno, máis cousas rarísimas, que é prácticamente que diría de estaría aí terceira ou cuarta con Toshiro. Son o Pablo de Postidición e xa que Arzu citou a 4, eu tamén quero. Así que, por favor, ide a ver un rapa tranquilo. Por favor, é brutal. Que estaba eu como de ASMR, que iso é raro, pois a partir das dúas, pois comecei a ver moitísimo, Toshiro, pois porque linguas, así como culturas, viaxes, que me interesa moitísimo a perspectiva que lle dan, super interesante. Vale, seguinte pregunta. Imaginade que ficades fechados nun ascensor. Ben, ficades fechados con unha persoa. Cada un de vos ten que pensar cal sería a peor persoa posible con a que ficar fechado e cal a mellor. Poden ser personaxes ficticias, xente morta, viva... Bueno, declaramos que a peor Floch, non? Se cabe se se pode asesinar e que non se entere ninguén, pasa a ser a mellor, pero sí, pero Floch. Non sei. Empeza a ti, eu teño aí teoría. Mellor persoa. Pois, non sei, falando antes de xogos, pois, de series, creo que Inazuma Shaun, compañeiro brutal para quedar nun ascensor, falando sobre a vida, aí, estamos aquí, sí. Para modo abrazarnos. Medo non. Iso, peor, Floch, fora de aquí. Sí. Floch. Deixemos a Floch fora do asunto. Eu non o sei, pero, por exemplo, xente así
a min chaman moito estes personaxes que son como amigos moi cálidos, que é casi o arquetipo de amigo que te dirías, pá, pero está, por exemplo, Kaori Shigatsu wa Kimi no Uso. É brutal, sí. Penso que así, sí. Seguinte pregunta. Se tivesedes que dedicar o vosso canal a unha soa temática moi concreta das que tratades, cal sería? E se tivesedes que dedicar a algo completamente diferente, a que sería? Vale. Unha soa temática. Eu, de todo o que tratamos, quedaría con... De que depende por etapas, non por anime, por videoxogos, de cada jogar Sí. Pois máis por anime. Iso, como dixo antes, filmes anime, porque algo... pouca xente fala que dá máis que as series, así que sí, diría anime, pero preguntasme dentro de 3 meses, estuve aí viciado da Switch e digo, chupis. Claro, ao final os videoxogos, ao meu ver, son o que máis che permite falar, sabes? Non... Porque tes como todo, tes a narrativa, tes a visual, tes como todo englobado. E ainda así, creo que incluso fala menos xente. Bueno, no, menos que anime e tal, no, pero... Anime no YouTube en galego, pois casi que non Pero hai sí. pouco. Videoxogos temos o recurso gamer, que xa está pillada a temática. Ti quedas entón con libros, videoxogos? Uf. Eu vou dicir manja. Ollo. Por dixer algo contrario do que dixen. Efectivamente. Unha temática totalmente distinta. Pero claro, supoño. Completamente distinta da actual. Claro, ti xa tiñas, claro que xa tiñas pensado. Ah, sí. Divulgación principalmente en filosofía, por exemplo. Sí, iso era que xa tiña pensado a idea por aí. Eu, por a miña parte, pois... Dúas cousas completamente distintas que non pejan nada. Unha, como... Isto xa dixen antes, interesa máis linguas. Lingüística, estas cousas que me flipan moitísimo. O que pasa é que ia caer moito, tiña medo de que unha que xa unha temática pouco sobreexplotada e acabar moito no tema este de non, o galego para falar de linguas e tal, e como de, aparte que me interesa máis para ter como canal o que estamos a facer, pouco iso. Totalmente antónima, sinto, quedo aquí modo hetero básico total, furro. Pido perdón, pero sí. É unha necesidade. Sí, pido perdón, pero sí son desa xente, tocou. En fin. Perfecto de nacer, justamente furro. Herbeti. No, Betty no. Betty no. Agora é real. Outra pregunta. Nalgún momento pensastes en ter canais propios por separado? Pois, un pouco lejado isto. Sí, eu principalmente levaba pensando xa desde fai tempo o do canal de divulgación en filosofía e tal, incluso un pouco orientado cara o que ten de, por exemplo, agora vou me meter na selectividade facer vídeos que axuden a outra xente e incluso me son a pasar a mí, por exemplo. Eu, por a miña parte, pois tiña pensado xa abrir isto antes, de feito, falei con Pablo para ter un pouco de axuda e tal, tiña pensado este proxecto de fai uns meses e que podría ser iso o único que dixía, porque actualmente, desde logo, non teño pensado nada, ainda que das temáticas que me interesan, as outras que dixen. Seguintes preguntas. Tedes pensado facer un juego especial cando cheguedes ás 1000 suscripcións? Queda un pouquiño. Máis. Queda un pouquiño. A resposta sería sí, a saber o que. Sabes? O sea, algo habrá que facer. Home, sí. Algo sí. De juego, montamos rave. Va. Pregunta que se repite cada antes, e iso tedes pensado en unha colaboración, pois iso xa está preguntada antes por Xia. Bon, ata aquí están as preguntas que nos deixastedes. Creo que un vídeo un pouco extenso, supoño que farei algún que outro corte aquí editando. Sí, pois é. Iso, que moitas grazas a todos eses que deixastedes preguntas por aí, a todos eses que nos axudastedes a chegar ata aquí. Iso é increíble todo. Sí, moi pouco tempo, además, moitas grazas polo apoio, os comentarios axudan moitísimo. A min gustame moitísimo máis incluso un comentario que a ver, non vamos mentir, un like está moi ben, pero un comentario é unha interacción, penso, moito máis cercana
Non sei, prefiero. Sí, a poder conversar con xente. Sí, claro. Así que dai que aquí chego o vídeo, iso. Moitas grazas a todos e ata a próxima. Chao! Adiós. No me acuerdo. Sí. ¿Ves? No sale nunca. Es el comentario. Para que te estás carallando, tío. Vamos a ver por qué. Ou que cousas ten, que detalles. Só que la pregunta. Porque como que la pregunta, joder. Cando che preguntei a de... Repetirla. A de outro día de Twitch, vale. Pero dixen do outro día de Twitch. Estás a responder, non en Twitch. Non, cortaron, che, que eu pongo aquí no tweet. Pero a ver. A pregunta cal é? Todos os xogos da liña principal, non sei cantas veces dedicado. É que non sei, é unha pregunta moi complicada. Síntoma traído por lo que